Pois agora quedan todos convidados a facer un percorrido polas 3 plantas deste sexto edificio do museo. Señor Presidente da Xunta de Galicia, querido Alberto Núñez Feijóo, querida Presidenta do Parlamento, La Rojo, querido Alcalde de Pontevedra, Miguel Ángel Fernández Robles, querido Conselleiro, Roberto Varela, querido Vicepresidente da Diputación e responsable, neste caso, desta Bienal, Juan Durán, tamén saudar o Vicepresidente Sonar Figueroa, así como tamén o portavoz do Grupo Mayoritario da Corporación de Pontevedra, señor Comisario, señores alcaldes e alcaldesas que están aquí, en definitiva, a todas e a todos, benvidos a Pontevedra, a esta moi boa vida. Decirles que vivimos tempos de cambio, en todos os sentidos. Esta 31ª edición da Bienal de Pontevedra é un claro exemplo de supón un rotundo cambio de rumbo respecto doutras celebradas a toda. Este xiro ben producido polo novo plantexamento que desde a Diputación de Pontevedra vimos impulsando coas obras de ampliación e mellora do Museo de Pontevedra. Melloras que nos permiten estar hoxe aquí, no sexto edificio, para inaugurar un dos eventos culturais máis importantes de Galicia e do noroeste peninsular, a Bienal de Arte. Contamos, no noso país, cunha significativa rede de museos que, en algúns casos, manteñen xeitos e rutinas que nada tendrían que ver coa realidade que vivimos. En moitos casos, os museos perderon empeño produtor e convertíronse en meros receptores que prefiren a itinerancia e adaptar mostras e exposicións foráneas antes que debatir as propias. Noutros casos, pervive unha concepción obsoleta que fai que os museos sexan contenedores de obra, simples marcos de conservación, máis que órganos latentes de cultura. Isto é o que pensamos que deben ser, o que queremos que sexa o Museo de Pontevedra. Unha institución cercana, activa, generadora de cultura, en definitiva, unha institución viva. Chegou, pois, o momento de replantexar estes conceptos á historia propia, de reformular o entorno, sexa da dimensión que sexa, sen caer no localismo, de dar novos rumbos á institución e ao traballo proposto, de analizar as coleccións, as líneas de debate, a incidencia do museo no medio local e tamén no seu entorno. É momento de pensar do outro xeito os proxectos, de abrirnos ao mundo, de espallarnos pola rúa, implicando a toda a sociedade. Este é, fundamentalmente, a nosa concepción dos museos e a nosa proposta para esta 31ª Bienal. Esta Bienal 2010 que dedicamos aos países de Centroamérica e o Caribe, que a historia asociou, como dixo o comisario, o paradisíaco e os proxectos de transformación, emancipación e modernidade que dende ali se foron producindo. E a súa relación precisamente con Galicia, e que leva o título de Eutrópicos, a mistura dos conceptos utopía e trópicos. Unha idea galega e universal, concreta e global, porque diso, e non de outra cousa, se trata. Unha relación que acadou a súa cima con figuras da talla de Castelao, Maruja Mayo, Eugenio Granel, Arturo Souto ou Fernández Mato, por citar só algúns, e sobre todo, coa pervivencia na Galicia actual pegada, fonda pegada que deixou, como todos saben, a emigración dos galegos a Centroamérica e tamén ao Caribe. A súa influencia máis alá das obras filantrópicas da arquitectura indiana presente en tantas comarcas nosas ou da importante participación dos emigrantes nos proxectos iniciais da modernidade de Galicia foi decisiva na creación dende o Centro Galego da Habana dos 3 símbolos básicos do noso país: a bandeira, o himno e a Academia Galega. Por eso, adicamos esta Bienal a estes países e tamén a Galicia,
Unha Galicia itinerante, emigrante, global, aberto ao mundo, a Bienal de Pontevedra, de Galicia e de todas as Galicias, que convirte a Pontevedra durante o verán na capital cultural da nosa comunidade e leva algúns dos seus actos a cidades como Vigo, Vila García de Arousa ou incluso a capital de Galicia, Compostela. Unha mostra que reforza os atractivos dun ano santo, Xacobeo 2010, que está espallando cultura por todos os rincóns da nosa xeografía. Unha Bienal, en fin, que mistura nos seus contidos as obras dos pioneiros coas das vanguardas máis actuais, que mistura a denuncia social da injustiza, da guerra ou da violencia co traballo de cooperación e solidaridade, que aúna o progreso co medio ambiente e tamén coa naturaleza. E, en definitiva, que sintetiza o onte ou agora, a tradición e a vanguarda. Este ano, sen perder as súas sinais de identidade e o seu sentido central en torno á pintura, a Bienal ábrese definitivamente a outras manifestacións artísticas como a música, o cine, o vídeo, as performances ou as recreacións artísticas dun total de 44 artistas. Coa inauguración de hoxe, continuamos cunha línea coherente cos anos anteriores sobre o multiculturalismo, a integración e o diálogo interterritorial superador das visións localistas que tentan converter a Pontevedra e a Galicia nunha ponte de culturas e de civilización. No ano 2004, a Bienal estuvo dedicada aos países nórdicos e da Unión Europea. No ano 2006, aos movimentos migratorios entre Galicia e o Cono Sur. No ano 2008, o diálogo artístico con Magreb e co continente africano. Pretendemos profundizar nos aspectos divulgativos e educativos desta exposición, porque queremos que a Bienal e o propio Museo de Pontevedra sexan un mecanismo vivo, cunha doble pel, unha pel sensible e permeable aos tempos e outra de pel máis dura, estable e protectora dos seus contidos, para que a Bienal e o propio Museo de Pontevedra non sexan só contenedores culturais, senón auténticos aspersores que empapen todo o seu arredor con publicacións, eventos, conferencias, ciclos de cine e teatro, etc. Por eso, agradezco moi sinceramente o traballo de todas as persoas que dun xeito ou doutro contribuíron á realización e montaxe desta mostra. A todos eles, moitas gracias por axudarnos a abrir a Bienal e o Museo de Pontevedra a comunidades non directamente vencelladas co mundo de arte, por potenciar os obradoiros con artistas, por profundizar nas facetas de información, de investigación e de educación. E permitidme tamén finalmente agradecer, como non podía ser de outra maneira, fuera o realce que se merece, a presencia aquí do noso Galicia, que co Xunta de Galicia, que co seu testimonio e a súa presencia, evidentemente fai convertir hoxe a Pontevedra na capital cultural de Galicia. A todas e a todos, moitísimas gracias pola súa presencia e espero que disfruten desta edición da 31ª Bienal de Arte de Pontevedra. Nada máis e moi bons días.